Nos tamén nos aburrimos. E apartamos o noso gran niño daría esta manifestación artística. Mirade, máis que graniño, foi unha pedra tanto da cara. Galo, eso é exagerar un pouco. Ha sido estridente desafinado, pero de pedrada... Sí que foi, Toribio. A ver, estaban letando contra o aburrimento, como nós, solo que a súa maneira. Sí, de un xeito ruidoso e molesto. Prefería cando non vos levabades ben. Veña, deixade xa, chicos. Estamos todos moi tensos. Levamos esperando horas e nota satisfacción ambiente. Así que calmémonos. Porque como sigamos esta situación, vou a estallar. Tranquila, Naranxiña. Naranxa, tes razón. E que Carlos leva xa 4 horas sen vir, e iso é moi extraño mesmo. Terás esquecido a nosa cita. Imposible, Galiña. Non se esqueceu en anos. Terás entretido con outra cousa e por iso chega tarde. Non, ele é moi puntual, sempre. Surgiría unha ausencia. Teríanos avisado, non? Quizais é que xa non quere volver a vernos. Pero que disturime. E por que non? Ademais, somos logo. Non digas tonterías. Como podes estar tan seguro? Se é imposible que chegue tarde, porque sempre é puntual. Se non, pode esquecerse, porque non o fixonamos. E se non se puide entreter con outra cousa, porque nos habría avisado, é o único que se me ocurre. Non sei como podes pincharnos. Por que non? Solos, Sabina. Sempre temos tido os nosos máis e os nosos menos. As nosas peculiaridades. Nosas pequenas riñas. Pero sempre as temos arreglado. E ao final hemos rido todos xuntos. Somos unha familia. Para o bo e para o malo. As familias tamén poden romperse. E pode que fixéramos algo que colmase a súa paciencia e se fose. Estou alucinando que sedes capaz de dicir iso. Xa está ben. Vou a explotar, se o que dice certo é pola tua culpa, simplemente por dicilo. Ou tú a por explotar a mínima. Que? Como que por explotar a mí? Chicos! Non ha sido nada que fixéramos nós. E ti que sabrás? Sempre dando a lata coas túas tonterías e inventiños e non sei que. Sabina, por favor. Perdón, é que me deixei levar un pouco pola situación, sinto. A ver, se non fomos nós. Entón, que foi? Pois... Vamos, Toriño. é que... Dios, xa que rebento. O que eu dicía. A ti que te pasa, Chucho? Chucho, como que Chucho? Non me refería a ti, Carlos Casares morreu.
Non podo creer. Non mo podo creer. Sen el, non será mesmo. Vamos a botar de menos. Sei que é unha noticia forte, pero escoitade isto. Conta o Galo de Antioquía unha historia do século XVIII. O ferreiro Antonio Mardado, o cabalatrón, comeza a poñer ovos e, de xeito inexplicable, inicia a súa conversión en galo. Como? Está a falar de min. O Galo de Antioquía, escrito por Carlos Casares? Riña un cambello e forte que sabe falar en varios idiomas e se relaciona cos persoeiros máis importantes da provincia. Xeneroso e ben disposto, unha vez vexe na obriga de ir buscar ao médico para atender a doente Palmira de Ignacio. Camiño da casa de enferma aparece o malvado lobo Crispín. Ao que rín para fronte con a fouteza. O can rín e o lobo Crispín. Escrito por Carlos Casares. Malvado. Home, iso malvado é exagerar un pouco. Aí estes, escrito por Carlos Casares. Escritor de periódicos dos persoas. Sor Sabina é unha moza sinxela, guiada polo seu confesor, que lle aconsella facer xaxún, o que lle provoca visións. Don Telesforo, trae. Ei, gañadora da primeira edición do concurso de contos infantís da Asociación O Facho, da Coruña, A Galiña Azul é un libro pioneiro no que Casares desliza, baixo a apariencia do conto infantil, a súa habitual mensaxe contra a intolerancia e injustiza. A Galiña Azul, esa es ti! O meu libro ten un premio. E así con todos nós. Sabedes que significa iso, non? Que somos famosos! Non. Algo que, dito así, dá moito medo. Algo que cuestiona a nosa existencia. Dios xa dunha vez, Toribio, mira que te enrollo. Quero dicir que non somos reais, que somos ficticios. Por todas as laranxas máis laranxas de todas as laranxas! Ese é o máis absurdo que escoitei en moito tempo. Eu te vexo, me podo ver a min, sei que existo, sabes? Son consciente da miña existencia. Podo tocar a laranxa, a galiña, o sea, a galo. Si isto non é real, que o é? Somos parte dun mundo imaginario de Carlos. Entón, por que estamos conscientes? E porque podemos falar entre nós. Por que Por eso- podemos estar aquí todos xuntos? É porque te podo tocar cara. Porque formamos parte do imaginario de Carlos. Todos. Que non, que eres real, te estou tocando a cara. Ah, xa o entendo. Parecemos reais porque todos estamos na súa cabeza. Estábamos. Porque se somos personaxes inventados, Estamos só na súa cabeza. E Carlos xa non está. Nese caso, eso pone en duda A nosa existencia. E se deixáramos de existir, A nosa existencia non ten sentido, polo que... desapareceremos. Canto se tardan en desaparecer? Pois non sei, nunca me dera por facelo. Levamos horas, eu que pensei que explotaría un momento. Eu só sei que teño fama. Eu tamén. Isto de desaparecer é moi duro. falando de comida, acabo de ter unha visión. e que biches. Estábamos aquí tirados. Por canto tempo? Abúrrome. Pois non sei. Vaya chusta de visión. Por ver, poderías ver... Non sei, como rematamos, isto está llevando un montón. Home, xa por ver, xa poderías ver debuxos animados. Eu non escoito que ver. Pois menuda merda de poder. Non poder.
Sor Sabina, Dime, podes repetir o que dixeches da tua visión? dixen que estábamos todos tirados aquí. Sí, pero canto tempo? Non sei, unas horas, supoño. Que coñazo, por Deus! Creo que se sei por onde vas, Toribio. Se seguimos aquí e pasan as horas, Significa que non desaparecemos. Polo tanto... Carlos non está morto. Non. Carlos está morto. O que pasa é que nós non deixaremos de existir. Como dixo unha vez Dalí, se morro, non morrerei de todo. É certo, realmente, a morte non fai desaparecer os nosos seres queridos, senón que os fixa nas nosas lembranzas. Exacto! A morte non existe, só está nas nosas cabezas. Só morremos cando olvidamos a persoa. Se sempre me lembras, nunca sempre estarei contigo. O escribiu Isabel Allende nun dos seus libros. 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 ¡Libros! Libros. ¡Libros! ¡Claro! Libro. Eso es. Se a xente lee os libros, nunca nos olvidará. Sempre seguiremos vivos. E se seguen disfrutando con eles. E vivindo aventuras con eles. Carlos seguirá vivo. Todos nós seguiremos vivos. Pero a que esperas para ler novos mundos, historias e aventuras vos espero? Oh, you're feeling it.